Hubo mortes por estar presos en condiciones deplorables, hubo mortes por as enfermedades, por a non alimentación, por as condiciones higiénicas, por as condiciones horribles, hubo mortes por fusilamentos dentro da illa, hubo mortes porque de aí de San Simón sacaron moitos presos, xa fora para suicio, para paseos fora da illa, por lo tanto, claro, lógicamente hubo mortes como en todos os campos de concentración da época da Guerra Civil, claro. Hai estudosos que o que fan é contabilizar só os que morreron dentro da illa, que poden andar sobre 500 e pico. Hai outros que lle engaden os que se quitaban da illa mediante as chamadas sacas, que foron moi famosas, non? E que eran comuns de outros cárceres tamén, paseos, ou os que quitaron tamén da illa para fusilar, porque estaban condenados á morte. Entón aí o número sube bastante máis, a 600 e pico, 700. Sabemos que a nai de Carballeira foi a Burgos a falar con Franco a pedirlle un indulto, e estas cousas sempre acababan mal. Cando chegaba o indulto xa estaba fusilado, non? Entón foron executados o 17 de abril do 37 en Monteporreiro, en Pontevedra. Ademais, era un terror psicolóxico constante, porque ti sabías que en calquera momento te podían sacar para matar. Aquí en Xinzo prácticamente non se parou de celebrar o Entroido durante a guerra, a pesar de que sí que hubo sancións, pero como decía un vello entroideiro, multábanos, metíanos na cárcel, pero eran máis grandes as grandes patroulas que as imposicións das multas. Moi preto de 2.000 obras plásticas, ademais da súa biblioteca personal, de manuscritos, de documentos, de xeitos personais. Entón, bueno, está un pouco representado todos os campos da súa creación artística, literaria e tamén política. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.